fui ruin de pequeño, el ruin de grande será. Y morrerá ese. Ha figurado os envenenadores. Es muy popular, ¿no? No ámbito criminológico. Ese envenenamiento con esta sustancia tan tóxica, tan mortal, que fuera utilizada precisamente como arma para acabar con la vida de un vecino que fuera conocido, que fuera incluso amigo durante una época do asesino. O sea, desde el primer momento ya se ha dicho que era él. Para hacer lo que fijo, pienso no muy bien. Enorme creatividad y preparación do asesino en este caso. Lo que fijo muy mal. Porque un hombre se anda a bofetar con otro. Se mata un otro, vale, pero lo que fijo. Sabía que era malo, pero nunca pensé que llegara a ese extremo de malo. Felicindo foi a súa finca, a súa leira, a deixarlle comida ao gando e encontrouse coa bolsa. E encontrou ese escenario que parecía que ali estuvera xente comendo e que se poderan ter esquecido esa bolsa e como a él lle gustaba, pois levou unha para casa. Ele encontra a bolsa a mediodía, a bolsa na finca nos Pereiros, leva a bolsa con esos produtos, dúas latas de conservas, unha de calamares e outra de atún, e máis dúas mandarinas. Que ademais deses produtos contiña unha botella de viño perfectamente encorchada, non? Leva ao seu domicilio, e no domicilio, a hora de comer, pois, descorcha a botella de viño, proba ese viño, non? Chegou a casa, se ve que se puxeron a comer, xa digo que é que botou medio vasinho, ainda se ve que non, ni medio vaso de viño. É que xa sei que dixo, oi, este viño parece que ten moi mal color, pero se ve que bebeu algo. Xa se ve que se empezou a poner moi mal, moi mal, moi mal. Foi, enseguida empezou a notar efectos paralizantes no corpo, na función respiratoria. Estaba ofrecendo a Marisa e a filla. Entonces a Marisa, desde a escaleira, chamou a Matías, que podía chamar. Ai, ven aquí correndo, que o Felicito encontrase moi mal. Matías sabe que subiu correndo, pero bueno, xa o viron que xa. E cando me chamou, fun ali, e cando fun ali, pois, ele estaba berrando, e dixo, movía as pernas, ele era grandía, era moi largo. E casi chegaba ao techo coas pernas. A muller estaba na cociña, tiña collido por un brazo e eu por outro, e dixía, apreta, e apretaba máis e ganós. Dixía-me a mí, apreta, apretame, apretame. Hasta que me dixo, veme no estómago, veme, vou morrer. Dixía, pero como carai vai morrer, que tomache? Dixo, comín. Dixo, pois, comiche. Non tomache nada, tomarías viño. E dixo, sí, pero viño que trouxe, daí xa era veneno dos casos. Que o primeiro ocorrera se que fora de infarto. A policía depois dixo a un enfermeiro que aquí no pueblo dicen que foi de infarto. Dixo, non, a botella deu veneno. Tivo unha morte pois moi dolorosa e agónica. El mismo, segundo referiron os familiares, despois sentiu que morría como un can e aínda que o intentaron asistir, pois foi moi rápido, non se puido facer nada por salvarlle porque o veneno foi fulminante. Farteime de chorar aquel día, digo, que morreu Felicindo, dixo, "Sí, mataron." Dixo moi. "Sí, pero como mataron?" E dixo, "Envenenaron." E digo, oye, pero quen pudo envenenalo, por Dios? La muerte así foi moi criminal. É que xa non houve nada que fer. Cando veu xa os médicos, xa non, xa había, estaba queimadinho por dentro. Cando xa chegou aquí, a garganta, dixo, venme na garganta. Entón, fixo así que a cabeciña, e ali se quedou no chao onde estaba.
Ainda que empezó a sentir parálisis no seu corpo e enseguido o efecto de veleno, é un veleno que ao parecer non che causa inconsciencia. Él puido darse conta do que lle estaba pasando e contarlo a familia e os que estaban alrededor. Él deuse conta e así o manifestou. O conocimiento tiña todiño, todiño. Porque a mí falou-me con todo o conocimiento. Contoume o que había na, onde collera a bolsa, contoume o que estaba ali no suelo, contoume todo. Isto temos que remontarnos a novembro do ano 2009, cando se producen estes feitos, con posterioridade, pois, a familia de Felixindo, a muller e os seus fillos, pois, acuden ao meu despacho profesional, comentándome os feitos que habían acontecido, trasladándome que todo apuntaba. Eles estaban convencidos desde un primer momento que o fallecemento, a morte do seu esposo e pai, que había sido violenta, nada producto da casualidade, non? Sin saber, sin conocer os resultados da autopsia, estaban convencidos de que a morte había sido por envenenamento. A investigación, como decimos, puxose en marcha ao coñecerse a morte nesas circunstancias de Felixindo, pero cando se puxo realmente, se centrou e se empezou a avanzar nela, foron meses despois cos resultados da autopsia, coas investigacións, a recollida de testemunhas e o seguimento de pistas que foi facendo a Policía Xudicial, da Guardia Civil. Empezamos a investigación, aunque é moi extraño, porque hai que envenenamentos homicidas. Estou pensando, porque creo que non tuvemos ningún, todos somos suicidas ou accidentais. Se inicia a investigación para determinar o tóxico. Facémoslo en dous apartados. Por un lado, o envase no que se topou o tóxico, que era a botella, na que se fixou investigación criminalística de huellas, de análises pola Guardia Civil de vin, tipo de viño, tipo de uva, e dosificación do tóxico, noutras mostras que había naquela bolsa que apareceu, que topou este señor na finca, e logo no cadáver. No cadáver, fundamentalmente, o que analizamos en sangre e en humor vítreo, que son puntos estables de onde podemos topar o veneno, e en contenido do estómago. Efectivamente, neste caso, recordo que ademais nos habían chamado o Instituto Nacional de Toxicoloxía cando viron as dosis de tóxico porque xa telefónicamente nos dixeron que se confirmaba que había sido esa causa da morte desta persoa. A autopsia non produce, non se topan datos significativos no resto do corpo, non hai lesións cardíacas, pulmonares, digestivas, pode haber algo de erosións, pero non produce síntomas. O que produce é unha morte asfíctica. Non se sabe se de maneira accidental, pois era homicida, será suicida, se foi un accidente a hora de tal, non se sabía. Había que dilucidar a que se debe esa inxestión de esa sustancia tóxica que era a estricnina, non? Bueno, a estricnina si é un veleno xa coñecido desde a antigua, desde a época romana, pero que se usa sobre todo para matar alimañas como lobos ou raposos. A estricnina é unha sustancia tóxica prohibida na Unión Europea, é certamente para poder adquirila, pois procede do mercado ilícito. Utilizábase como matarratas, e deixouse en teoría está prohibido. Non quer dicir que non haya, porque vemos que sigue existindo. No ámbito rural, pois aínda seguía utilizándose, ou non de forma legal, había xente que a podía emplear pois precisamente para deixala para feras no medio rural, para evitar que atacaran o gando. Cando se utilizaba como veneno en produtos con alta capacidade de sabor, por o sabor amargo que ten. Por eso o viño, que é moito máis, con un sabor moi fuerte, é máis fácil de simularlo. Son dolores musculares, por contraccións musculares, e asfixia. Provoca unha morte moi cercana, unha morte de minutos. De minutos, depende da dosis de veneno, pero unha morte de minutos. Teñen que ser unhos síntomas de moita angustia. Produce convulsións en dosis altas, produce convulsións, e produce unha parálisis muscular.
Entonces se produce un déficit de movimientos, incluso respiratorios, do tronco respiratorio. Non produce afectación central, non produce pérdida de conciencia como outros tóxicos, que entonces sí que ponemos unha pérdida de conciencia, logo aparecen os efectos generais, pero non produce pérdida de conciencia neste caso. Venenos da familia da estricnina ás veces provocan mortes que poden confundirse con eventos cardiovasculares, etcétera, etcétera. Aí probablemente estuvo o seu erro, porque o individuo empezou a convulsionar, a botar espuma diante da súa muller, etcétera, o cual enseguida deu que pensar que podía haber outros factores intervindo, neste caso a estricnina. O levantamiento do cadáver, que é unha parte importante, por decirlo, para mí a máis importante do momento dunha investigación criminal, foi unha compañeira que xa naquel momento recordo que lle habían comentado que a muller, cando viu como falleceu, que dixo matárono. Bueno, tardou en confirmarse. A autopsia que se lle fixo a Felixindo, pois si deu unhas primeiras pistas, pero ata que chegaron meses despois os resultados completos de toxicología que corroboraron que efectivamente a causa fora a presenza de elevada de estricnina no organismo, pois non se puido xa determinar que fora unha morte pois criminal, non? Había esas sospeitas, pero non se puideron concretar hasta tempo despois. A conclusión a que se chega é que esa inxestión foi buscada e foi planificada por alguén que buscaba a morte de Felixindo. Evitar a situación fáctica ou factum de ter que darlle morte a alguén directamente en primeira persona, etc., é un atractivo engadido para moitos criminais en moitas situacións. Mesmo é unha mostra de intelixencia ter unha certa sofisticación, verdad? Todo o contrario do que falamos noutros casos de unha agresión a coiteladas ou a paladas. Non, trátase dun crimen que pretende ser, ademais, un crimen relativamente limpio e que, probablemente, para o agresor, a intención, a súa suposición inicial, sería que quedara sin resolver. Castro de Escuadro é unha aldea situada na Serra de Maceda e como tantas aldeas do medio rural, pois tuvo os seus momentos de máis población cando había moito traballo no campo e na gandeiría. E que non hai outra cousa. Non houve nunca. Nunca, e que nunca se explotou nada de aquí, nin se vendía nin un pueblo que nin único os terneros, os becerros. Cando paría as vacas, era o único que se vendía. Todo o que se feía era para comermos aquí, sembrar patatas, sembrar maíz, sembrar centeno, era o que se feía aquí no pueblo. Unha aldea moi típica, verdad, que é unha aldea bonita, está situada nun entorno natural moi bonito, pero xa bastante afastada do que a vida nunha vila como Maceda, mantén unha certa vida moi rural, pero xa con moi pouquiña xente naquela altura. Castro Porto eu 106 vicinhos, en cada casa éramos 7 ou 8. Foi unha vida de nenos moi feliz. Había máis antes en dúas casas que había en todo o pobo. Moi pouquinha xente. En inverno serán 12 ou 13 vecinos. Bueno, agora dedícanse a cobrar as pensións, porque todos son vellos, e aquí agora xente non vai moi pouca. Porque antes había un montón de xente e todos non vamos ben. E agora hai 4 gatos e todos se van mal. Felixindo González era un dos veciños de Castro de Escuadro, estaba casado, tiña dous fillos, un fillo e unha filla, e dedicábase a ser pastor, tiña gando. Servicial, que eu sepa, aquí no pueblo non tiña un amigo. Non, ele era servicial, ele era un veciño normal. Conocíamos todos, que non nos vamos a conocer todos, si éramos todos da familia, prácticamente.
Eu son prima irmá do Felesindo, ou era, claro, pobre. Relación, máis que de primos, casi como irmãos. Sempre nos levamos de maravilla. O sea que sempre fomos unha familia moi, moi, moi unida. Éramos como irmãos, como dous irmãos. El se mí non facía nada, eu sin el tampouco. Durante uns anos pois traballou para José Luis Lamelas, que sí que tiña máis propiedades, tiveron conxuntamente unha explotación gandeira. El estuvo traballando as fincas do Luis Lamelas e vivía al arriba na granja. Estuvo bastantes anos traballando ali. Na granja que vivía Flesindo, era a casa era do Cantinflas, porque tiña dúas viviendas. Nunha vivía o Flesindo e na outra vivía o Luis Lamelas ou o Cantinflas, como se chame. E estuveron bastante tempo aí xuntos, pero despois o Luis, xa o Cantinflas, xa marchouse para Verín e quedou solo Flesindo aí na casa. Tiña vacas con il, tiña, eu que sei, non sei, os todos dil sabrán os isles porque eu deso non. Felicindo sempre traballou no campo, aquí, traballando finquiñas, ganando para comer, e era o único. Para comer e para ir pagando a velleciña para poderla cobrar, que me parece que non sei se a cobrou dos ou tres meses. Iso é unha relación bárbara. Íbamos a unha festa a un pobliño lá arriba que chaman Rebrochao. E sempre iban comer xuntos. Sempre. Sí, se salvaron moi ben. Bueno, ao principio era unha carne. Hasta que chegou. O asasinato con estricnina de Maceda. Na mente do asasino. José Luis Lamelas é un home que tiña naquel momento 58 anos, se non lembro mal, tamén estaba casado, tiña familia, e naquela época xa vivía máis na súa segunda residencia, en Verín, aínda que ia frecuentemente ao seu localidade de natal, que era Castro de Escuadro, tiña ali propiedades da nai, terras, fincas. El dedicouse sempre a tratante de vacas, tiña vacas na serra, tiña vacas por aí en León, e tiña vacas por aí. E eu aquí nunca o vin traballar na terra, ou sea, no campo. E sempre foi tratante, despois se ve que se comprou un piso en Verín, tiña un piso tamén en Verín. Se o conoce todo o mundo en Castro é por Cantinflas, por Luis Lamelas apenas, por Cantinflas. Cantinflas, porque xa digo, era un mote de toda a vida, Cantinflas. Para mí, Lamelas non era mala persona. Era moi trasto, moi trasto. Foi sempre moi trasto, toda a vida, desde que naceu hasta que morra. Entón, no pueblo tiña así un pouco de sempre que era unha persona conflictiva, que era unha persona eso, pero tiña moito pico. Entón, conquistaba bastante a xente. Feía burla de todo el pueblo. Burlábase de Dios e de su madre. Insultaba. Como che pudera fer mal, feía hecho. Siempre foi, desde pequeniño, moi, moi, moi malo. Moi malo. O irmão era un bendito e ele era malísimo. Hostia, o señor de caso, temple allí. Cando eu ven, cerras na casa. Y en el pueblo no hay un vecino que le quiera. Ya desde joven siempre hacía mal a los vecinos, prendiendo fuegos, matando perros con estrenina, todo eso. Quiero decir, es un conocedor de la estrenina y de hacer mal toda la vida. Me la mató muchos, muchos. No sé si observaba o no, pero era moi traste, moi traste. Algunos veciños dixeron que se sentían ameazados tamén de que decían que iba a envelenar a animais, que os cazadores tamén o tiñan un pouco desconfiaban del, de que podía estar envenenando cans de caza. De feito, o tiñan vixiado, estaban pendientes dos seus movimentos porque pensaban precisamente
que él andaba ca estricnina e que o relacionaban un pouco coa morte de Cans. Amenazaba os veciños e amenazaba e a xente tiña un medo, incluso lle tiñan medo que lle envenenase a auga, tú te crees? Porque o pozo da auga da Outreida está ao lado mesmo, da casa dil, da granja. E a xente dicía, ai, Dios mío, se nos vai envenenar a auga. Mátanos a todos. A xente por eso se escondía, non quería nin falar, nin quere moito falar a xente. Teñe medo porque el dixo que había matar todo o pueblo. E a xente escapaba, se o vía. Tiña un medo que non vexas. A xente escapaba. A xente, el despois por aquí xa non viña, bueno, viña a súa granja, viña, pero por o pueblo non, apenas pasaba. Como hai carretera por detrás, sin entrar no pueblo podes ir para ali, pero a xente temblaba con medo. Temían que podía envelenar a auga, que durante cando sucederon os feitos pois había temor no pueblo a que pudera pasar algo máis. Eu nunca lle tuve medo. Eu ainda un día que fun andar a la pronda granja, saliu, estaba aí lei na granja ainda, día que a xente do pueblo estades todos en contra miña porque pensades que eu que fun o que matei o que me envenenei o Flesindo, e eu non fun. Eu nin caso lle fixen, nin o mirei, porque me daba asco hasta miralo. A min deixame tranquilo, pero eu medo non lle tuve nunca, eh? Eles levamos moi ben, moi ben. Sí, mentres estuvo ali na granja, traballando e todo, levábanse de maravilla. Levábanse ben. Ata que deixou ese traballo? Ao principio levábanse ben, porque estuve con ele, eu agora as súas cousas non as sei. Eu sei que estuvo un del 7 anos, guardando unhas vacas e eso. Non sei, agora últimamente, non sei se era boa, se era mala. Empezaron a ter riñas. Segundo a familia de Felicindo, o motivo de deixar o traballo era que José Luis non lle pagaba. José Luis denunciou a Felicindo porque cando se foi do traballo acusouno, denunciouno porque lle roubara gando. Bueno, foron crecendo aí unha serie de problemas entre eles, conflictos, ameazas. Se ve que criaba dúas becerros pro Luís, Jonga pro Flesindo. E claro, Flesindo cando se ve outro iso ardil, as vacas que lle pertenecían. Pero o outro se ve que non lle quería deixar traer ningunha. Entón aí empezaron a guerra. José Luis, a partir dai, parece que non aceptou eso, non lle sentou nada ben, empezou a collerlle bastante inquina, según relataron os testimonios naquela época. Quedou acreditado e probado que había unha enemistad manifiesta. Se llevaba moi mal, le cortaba as alambradas, moitas cosas. Desde que se vino, le hizo a vida imposible. Houve varias, hasta creo que 9 denuncias previas por feitos de amenazas, disputas de todo tipo. Amenaza que iba a matar. Porque foi sinto unha vez o outro foi a serra. Entón, cando veixou, foi sinto cortou un non sei se era un pino, non sei que carallo era. Cando posou, xa trebosou unha carretera para que non pasara o coche. E desde aquela, pois, ainda se foderon máis as cousas. Hai múltiples denuncias, sobre todo de José Luis Lamelas contra Felicindo, por motivos diferentes, de que lle falta cualquier cousa e tal. Todas elas, pois, ou son sobreseídas, ou, é dicir, sempre son favorables neste caso a Felicindo, que nunca foi condenado, non? Non sei se 7 ou 9 denuncias, si aparecen, pois, é dicir, como reflexo desa enemistade, chegou hasta os xulgados, por decirlo así, non? Por un motivo que está presente desde o principio, desde a historia da humanidade, non? Que son os problemas relativos aos negocios, ao diñeiro, etc. E como esa relación de interés económico, mercantil, vai emponzoñando as relacións persoais, non? Entonces, claro, o Luís, o Lamelas, cara a cara non se atrevía ao Flesindo, porque foi sempre como esos perros pequeniños macacos que están ñan, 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 siempre,
e despois escapaba. Non sei, medo ni podía ter, porque a mela era unha porcaría, falando mal. Pero medo non creo que se tuvera. Porque eu serei 2 anos ou 3 maior que el. E andábamos no monte na serra, cas vacas, e peleouse comigo de palabra. Chamábame puta, que éramos uns críos, mira que puta podía ser, que eu teria 10 ou 12 anos. E cando me chamou, chamaba puta, puta. Botei correndo tras dille, enganchei, no peguei unha marimba que se está vivo e veo o reportaje e ainda se pode acordar. Non sou especificamente no rural e máis especificamente en Galicia, pero é un escenario bastante recurrente que en zonas rurais, onde hai moita cercanía, onde as relacións sociais están moi limitadas, etc. Esas relacións personais tóxicas teñan un plus de toxicidade, verdad? Por qué? Porque non se airean esas relacións, sobre todo en situacións de planificación que ven de atrás, que ven do tempo, onde o conflicto xa está moi neurotizado, xa está moi mediado por emocións, por desexos de venganza, etc. No morreu Felicindo daquela forma tan atroz, pois houve sospeitas pronto de lamelas, aínda que non moi centradas, pois por esa enemistade, esas ameazas, esas denuncias previas que había, cousas que apuntaban que podía haber aí unha persoa que, bueno, que podía querer a morte de Felicindo, aínda que lo negou en todo momento, que fora ese a súa finalidade. O tío fixo ben. Fixo ben porque a botella inyectou unha. Inyectou a lata de cerveza, inyectou a lata de Fanta, inyectou todo. Todo estaba inyectado. O Lamela foi listo. Porque envenou todo para que explicaban elas tamén. Tuvo unha enfermidade, un cancro, tivo un tratamento de quimioterapia e tamén, bueno, foi un dos motivos que decía de volver ao seu pueblo, porque ali podía respirar aire puro, bueno, que lle sentaba ben, non, dada a súa situación de saúde. Entonces él, hai varios testigos que refieren de que lle había dito de que antes de morrer él, pois antes pois tiña que axustar contas con varias persoas, non nombrou a cuáles, pero bueno, entendemos que neste caso ten mala relación co Felicindo e, polo que se investigou, entendemos que o que fai, o que planifica, fai nunca idea depois de vengarse de Felicindo. Pero vou dicir unha cousa, o que fixo moi mal, porque un home se anda a bofetar con outro, e se mata un outro, vale, pero o que fixo, para mí non ten perdón de Dios. Home, fixo moi grave, pero eu creo que Dios xa o está castigando, porque eu creo que ten un cáncer, a mano non dá levado para que sufra. Introducir estricnina nunha botella, supoño que con xeringuilla, a través do corcho, bueno, pois é un funcionamiento que necesita de pensalo, planificalo, deliberalo, conseguir o producto, etcétera, etcétera, implementalo, idear esa forma tan sofisticada de estar ausente mentras se produce a morte, o cual teóricamente dificultaría moito a súa captura, etcétera, etcétera. E de alguna maneira tamén unha mostra de inxenio de superioridade, non? Vas picar nunha estrategia e, ademais, como eres un borrachón, vas a morrer con un viño que che vou a facilitar eu, porque sei que non vas a poder soportar a tentación de beber ese viño que vas a topar regalado na porta, non? Declarase probado na sentencia que o día 22 de novembro de 2009
José Lamelas, allí nas inmediacións de Castro de Escuadro, concretamente en un término que lle chamaban Pereiro, donde tiña unha finca Felixindo, pois que depositou, colgou dunha cancela, unha bolsa contendo certos produtos, latas de conserva, harinas que eran do gusto de Felixindo, colgou ali e ao propio tempo, no chan, deixou unha serie de restos para crear a apariencia de que ali había estado alguén, que había estado consumindo produtos e que se deixou esa bolsa olvidada ali. Claro, e foi moi planificada, porque eso planificou no, con tempo, En da época na que se coñecían ben de ter traballado xuntos, pois Lamelas sabía que eran produtos que lle podían gustar a Felixindo e que ademais que era un home confiado, que se encontraba algo así non iba a pensar, bueno, isto ten algo malo, senón que o levou para casa e así foi. O que fixo non o fai calquera, O que fixo ali non o fai calquera. Deixar a bolsa, que, como deixou, colgada no cacharro, co pan, con todo, e tirar no suelo o que tirou, non o fai calquera. Iso hai que pensarlo moito antes. Pensarlo é ben pensado. De primeiro, por que matalo? Segundo, por que matalo aí? Terceiro, por que matalo nese momento? Cuarto, por que matalo con envenenamento? Non? Supoño que aí hubo un pouco de todo, razóns puramente pragmáticas, razóns puramente instrumentais, é realmente unha construcción mental moi curiosa e moi interesante. O complexo do caso foi poder acreditar quen deixou ali a bolsa e a intencionalidade do que deixou a bolsa, pero xa parte da investigación da Guardia Civil, non simplemente digamos que nos limitamos a detectar o tóxico no corpo e na botella. Aquí tiene 0,3, es tóxica a partir de 0,1, por lo cual es tres veces más la sustancia tóxica. Suficiente para explicar la muerte. Temos os primeiros contactos co sospeitoso, que cando empezamos a averiguar cuáles son os seus hábitos, cuáles son os hábitos de consumo a nivel diario, que se bebe viño blanco, bebe viño tinto e tal, e refiérenos que na súa casa sempre bebe viño blanco e sempre se bebe botellís de cerveza, pero botellís non se beben latas de cerveza. E estás intentando apartar, se é verdade ou se é mentira, estás intentando apartar daqueles obxectos que el sabía que apareceron ou que había deixado na entrada da finca dos Pereiros con destino a que Felixindo os collera, non? Picasso o anzuelo e os collese, non? Créase como un ambiente, non sei, ficticio, de alguén estuvo ali merendando, comendo, e esa bolsa queda colgada na cancela, non? Sucoume de coller os papeles que deixou ir. O sargento que vive aquí deixaron os papeles al bar, deixaron cuatro cousas así. Bueno, o mismo que tiña a bolsa deixaron ali, pero sin pan. Tiñe que non comeu nada. E dixo, era porque sabe, porque non hai pan, coño. Entonces, elí deixe viño tinto, en la casa de viño blanco, elí deixe unha lata de cerveza Mao. Sin embargo, Will dice que refiere que na súa casa pues, solo bebe cerveza ou botellís de cerveza. Tamén quedou acreditado e demostrado pois que eses produtos que estaban nesa bolsa que deixou colgada na cancela eran produtos que habían sido adquiridos na localidade e no domicilio habitual do acusado, que era a localidade, a villa de Verín. Logrouse a través do análisis de trazabilidade que fixo a Policía Judicial da Guardia Civil. Sabíamos que o sospeitoso vivía en Verín, aunque o fin de semana viña á localidade de Castro de Escuadro, co cual, bueno, xa empezábamos a ter algo. Descubriuse que ese viño pois tiña concordancias ou era similar a un dunha bodega de Chaves. Pensamos, pois seguramente pudo comprar nun supermercado e non fazer uso do viño que houbera lle regalado a alguén ou nun outro establecimento. Entón, bueno, con esa idea, fomos alá, compramos dúas garrafas de viño de 5 litros cada unha, de dúas marcas diferentes, e ese viño, con autorización judicial, mandas a analizar os laboratorios en Lóxico da Rioxa, donde, efectivamente, nos dicen, viño dunha das garrafas, pois correspondese co viño envenenado. Outro dato máis, pois que xa nos vai dicindo que estamos no bo camiño tamén, non? Demostrouse que
ese fin de semana previo o 22, pues había habido desde Verín a localidade de Castro de Escuadro que os colocou nunha bolsa distinta que os traía non á vista da súa muller no maletero do coche, sino un pouco escondidos, que non nos levou na casa de Castro de Escuadro o que era a despensa habitual da familia, sino que os levou pa un anexo que había ali, é dicir que el no seu entorno tamén tratou de un pouco de ocultar que traía esos produtos. De feito, cando unha das vías que tamén intentamos investigar é de onde podía proceder a estrinina. E non demos un punto onde José Luis Lamelas, o sospeitoso, pois pudese haber comprado a estrinina. Si sabemos que efectivamente na zona a xente comentaba de que é unha sustancia que moitos ganaderos utilizan primeiro unha pa envenenamento de cans, moitos calmos ramenados, e tamén para envenenamento de lobos. José Luis Lamelas relacionábase co uso e manipulación de estrinina. Era unha persona que estaba vinculada de feito no rexistro que se levou a cabo no seu domicilio, pois encontráronse botes que, si ben non contiñan esa sustancia en aquel momento, sí que evidenciaban que se había abusado. Cando xa a investigación empeza, xa chega a un punto que consideramos que xa debemos de proceder a detención, José Luis Lamelas efectivamente nos confesa en sede policial e ante xa do seu abogado, pues nos confesa que si efectivamente él levou esa bolsa con esa botella de viño que había previamente botado estrinina, pero con outra finalidade a que se lle atribuiu de querer matar a Felisindo. José Luis Lamelas, ao parecer, según dixo Abel, despois recoñecendo parte dos feitos, achegouse por ali coa bolsa na que levaba unha botella na que el recoñeceu que introducir a estrinina, pero que a finalidade era deixala para mollar pan duro con ese viño envelenado para os jabalís, porque lle estaban destrozando unha finca da nai. Foi por esa zona tamén, ese entretuvo, buscando setas. Deixou ali as cousas, segundo el referiu despois, por descuido, porque os esqueceu, non intencionadamente. Tenía precisamente un saco de pan, creo, en la finca de la madre, iba a mezclar para dejárselo al jabalí que muriese. Pero con respecto das setas, era factible nesa época buscar setas. Nos efectivamente solicitamos a colaboración dun especialista, dun licenciado en ciencias ambientales, donde él nos fai un informe se nesa zona onde aparece a bolsa, nos Pereiros, pois é factible nesa época que houbera setas. E efectivamente, pois dicenos que non é, que eso, pois, que non é factible. Que podía xurdir algún espontaneamente, pero un experto ou un aficionado a micoloxía ou a recollida de cogomelos non iría nunca ali. Porque sabemos que deixou ali Lamelas? Porque efectivamente ese día 22 había batidas de caza, ali hai un coto, había cazadores por ali que algún dos cazadores pues efectivamente si viu como sospeitoso, pois pues, como esta persoa, pois pues, si viña desa zona. Eu digo o que me dixeron, que viran pasalo co coche por ali, por detrás, por unha carretera que hai detrás, que o viran pasar co coche, cando deixou ali as botellas. E vinha perfeito falar con ele, dixe, e tú non vixe nada por ali, alguna persona que veixou caralho, que non todo. E dixe, pari, veixou Cantinflas. E por aí foi cando se descubriu. Porque, bueno, el intentaron demostrar que, bueno, que ou apuntar a que sufría episodios que esquecía cousas, non? A raíz dun tratamento de quimioterapia que tuvera, pois que sufría, bueno, problemas de memoria, aínda que, bueno, o especialista, o psiquiatra que declarou no xuízo dixo que non eran lagoas, non eran máis ben, bueno, charquiños, chegou a decir que podía olvidar cousiñas concretas, pero non. El sabía ben que era día que era na caza, por eso eu sabía. E sabe que por aí, por ese sitio sempre van os cazadores, porque é un sitio de moito monte, e que por aí sempre van os cazadores. Ali un pouco máis arriba hai un camiño fondo, e do camiño aquí para arriba se pode cazar, pero para baixo non se podía cazar. E el rollo por ali, puxo no cancelo, onde se veía que entraba aí, plantea o lugar. No punto onde apareceu o veleno e o resto dos produtos, pois era
un sitio onde solamente se ía a finca de Felisindo. Non se ía a buscar setas nin a facer outro tipo de actividades, porque ali solo se chegaba a propiedade de Felisindo. O único que tiña que ir a esa zona pois era Felisindo, era a víctima. O único que tiña algún motivo para ir ali era a víctima. Lo que les pido es que no declaren la inocencia de alguien que ha puesto fin a la vida de Felisindo González Santiago y que ha puesto fin a la vida de Felisindo González Santiago de manera buscada e intencionada, no imprudente. Y no es otra persona que la acusada. Díxome que estaba amenazado por él y no tenía que haber cogido a botella, porque él sabía que estaba, que, y allí no iban cazadores ni iban a ir. Un día cogió, cuando cogió la bolsa aquella, allí no había nadie. Allí no iba más que él. Hay una cuestión curiosa, ¿verdad? ¿Cómo entendeu que era un regalo? Si veis la botella, es imposible que alguien tenga el valor de beber de esa botella. Que es un verdadero asco, un verdadero... Pero bueno, el pueblo es el que manda. Pues una vez terminó la instrucción judicial, que como decimos fue bastante rápida, pero que puedes levar, levan las investigaciones, siempre levan tiempo para juntar todas las piezas. Pero bueno, en menos de un año ya estaba el principal sospechoso detido. Pido perdón a la familia, esa, por si fuera otra familia. Sí, de parte me siento culpable de dejar ir la cosa, pero si no hubiese dejado, pues no hubiese pasado. Un ano despois pois foi o xuízo que se celebrou por con tribunal do xurado, porque así o marcaba, bueno, a lei, un caso de asesinato. Un único que declarei o que vira, claro, o que vira, pero vino todo, porque vin como morreu e todo. A defensa intentou buscar contradicións, buscar algunha pista para ver que non eran tan sólidas, os indicios, que non había unha proba directa contra o seu defendido, contra José Luis Lamela, sino que había indicios sobre todo por testemunhas. Perfectamente adiestrados, con el único exclusivo ánimo de incriminar a mi cliente, movidos por el odio, la enemistad, la animadversión que sienten hacia él. ¿Por qué? Porque si dicen que la bolsa aparece colgada en la cancilla, parece que va expresamente dirigida al fallecido. Esta dinámica, que en una ciudad sería entre individuos, no rural, es muy fácil que se convierta en una dinámica entre grupos. Y mismo con hooligans, partidarios de un y de otros clanes. A través del juicio, a estrategia de acusación era convencer de que a persona que estaba naquel entonces acusada realmente era o responsable de esos feitos. Él estuvo consciente siempre de la persona que falleció. Dijo que era veneno, que iba a correr como un cerro, iba a usar. Mire, le dijo usted que saca el vino de la nevera, sí, porque es veneno. Es veneno. Foron tres días de xuízo, houve que ir de novo a Castro de Escuadro, o xurado foi hasta ali para ver a escea onde estaba a finca de Felisindo, a zona, para saber se era exactamente un sitio onde puidera pasar máis xente ca él, ou se era un lugar pois, que desembocaba exclusivamente no terreo de Felisindo. Para que se vise pois, que efectivamente pois que aquilo era un lugar aislado, onde só iba a víctima, onde non era casual, nunca habían aparecido bolsas por el ir que a xente se esqueza con habitualidade. Non é o mesmo explicalo que os xurados o viran de primeira máu, o viran eles, e que tuveran eles e tomaran conciencia pois, de como era o sitio, de como era o entorno. Bueno, situás un pouco máis en escena, non? O xurado que tese que tratar de explicarlle da maneira máis comprensible posible as cousas dunha forma menos xurídica e que podan percibir o que tú pretendes acreditar. No
xuízo, un psiquiatra que declarou como perito da defensa dixo que tiña un trastorno da personalidade, que o facía ser moi desconfiado, que o facía reaccionar ante estímulos ou hasta que para el tiñan connotacións negativas, aínda que non objetivamente pois non o foran. O psiquiatra que declarou por parte da defensa pois dixo que tiña ese trastorno da personalidade, que era unha anomalía, non era unha enfermidade. Ele podía ser consciente do que facía, aínda que tampouco se lle vía capacidade, según este experto, de maquinar ou de elaborar un plan, porque este tipo de personalidades pois son máis reactivas que planificadoras. El acusado non só é capaz de idear planes, sino que idea planes con dos salidas. Primeiro, matar a Felicino González Santiago por bien menado. Y segundo, eludir la acción de la justicia, apartarse, que nadie le pueda relacionar con esa muerte. Durante o xuicio oral, unha das testemunhas que se prestou foi por parte dun agente da Policía Xudicial da Guardia Civil. No curso desa declaración, pois manifestou que o que estaba entonces acusado, o condenado por estes feitos, en o traslado desde a comandancia ao xuzgado, que lle reconoceu os feitos. Bueno, eu según me dixeron con Guardia Civil que lle, dos que lle preguntou, que lle dixo, estorbaba a mesa que non o medio. E non valeu a declaración do Guardia Civil no xuicio. Esta foi unha declaración, manifestación espontánea, que non constaba no atestado instruído por estes feitos por a Garda Civil. A defensa invocou este feito, pediu a nulidade, porque entendía que había un quebrantamento dos dereitos fundamentales do acusado, desde o momento que foi unha declaración que non foi prestada con presencia letrada, nin que foi recollida no atestado. Se fai mal, habrá que ter unha justicia, pagalo ya, adiós. Tiña un medo, se soltaban, e volvía a facer outra neirada. E ordenou a celebración de un novo xuicio con un novo xurado. En dous anos despois, no 2013, en maio de 2013, se celebraba ese segundo xuizo, xa se tivo coidado de que non se incidira nese tema desa confesión privada que lle fixo acusado a un Guardia Civil, para non confundir o xurado. E, bueno, que le caiga la condena que la justicia marque, por supuesto. E que le metan a presión máxima que pueda haber. O que fixo os homens foi moi mal feito, moi mal. Moi mal feito. O xurado ten que decidir se o acusado é culpable ou non de asasinato pola morte por envenenamento dun veciño de Maceda. A Fiscalía de Acusación piden 17 anos de cadea, mentre a defensa solicita a libre absolución. No, a sentencia condena a José Luis como autor de un asesinato da persona de Felicindo González Santiago e condenado a 17 anos de prisión, bueno, inhabilitación e despois bueno, conleva 10 anos da prohibición de comunicarse ca familia, ca muller e cos fillos de Felicindo, de acercarse ao lugar onde viven eles, en Castro de Escuadro. Eu, desde o último xuicio, non volví ver máis. En Lameiros traen hervacas e mete herba no pajar que ten aí. A mí dame pena por a familia, non por ele. Ten dúas fillas, unha neta, non sei. A familia do acusado tamén sufriu porque, bueno, aínda que a maior parte dos veciños pois sentían un pouco de medo e rechazo a Lamelas, bueno, a familia sí que o defendía, a familia directa. Houve aí algún momento un pouco dramático, bueno, das fillas. Por il naida as familias dil, por il naida se encontrou co pueblo, Quero dicir que apartábano. A familia nunca quixo ter moita relación con il tampouco. A vida do Felicindo era unha vida dun ciudadano normal, querido, botaba a mão a todo o mundo que o necesitaba, axudaba. Eu acostumbraba a tomar o viño con il todos os días. E aquel día, pois, como chegou tarde, non o tomei. Eu xa comera, cando chegou xa comera. Chegou sobre as 3 da tarde ou por aí. 2 e pico, as 3 morreu xa. Que podía pasar a mí tamén así. Podía haber morto eu tamén.
O siguiente era eu. No, aquí non volve a vivir porque a casa xa non está para vivir ahora. Xa está como abandonada. No, aquí a vivir non. Dixo-me a min o forense, sí, e xo, se mes de tomalo o comera, comer podía devolverlo, dixo, non podía morrer, dixo, podía salvar. No prado onde lle deixaron o veneno, era noso. E o cara a cara non se atrevía ao Flexindo, porque o Flexindo pegaba unha hostia e desmontaba. Soplas e caí de patas arriba. A xuiza decretou prisión para a nai da moza morta. É que eu matei, non? Eu loca, totalmente loca. Non foi accidental, foi premeditado, estuvo planificado. A ciencia é a chave para entrar na mente do asasino. Boas noites. Sócrates morreu froito da cicuta. Din que mezclada tamén con viño e con opio. A estricnina foi un dos velenos que barallou Cleopatra para se quitar a vida. Acabou descartando polas contraccións e os dolores musculares que produce, elexindo, como saben, o veleno dunha serpe, do áspid. Hoxe, na mente do asesino, queremos achegarnos ás diferentes formas de matar con Manuel Fernández Blanco, psicólogo clínico, psicoanalista. Hola, Manuel, benvido. Boa noite, Pablo. Gracias por acompañarnos. Está conosco tamén Luis Alamancos, criminólogo e detective privado. Hola, Luis. Hola, que tal? Benvido tamén. Acompáñanos Ana Sacao, profesora de criminología. Hola, Ana. Hola, buenas noches. Benvida, gracias por estar conosco. Gracias. Berta Rodríguez, que é forense. Gracias, Berta. Gracias por estar hoxe con nos. Berta, empezando pola forense, o veleno, a estricnina, supoño que unha, el decía, estou morrendo como un can, foi consciente, non? Do xeito no que estaba morrendo, probablemente porque nesa comarca de Ourense, falamos da zona de Maceda, a estricnina, bueno, é máis ou menos habitual pois, para os cans ou para os animais, e os efectos xa eran coñecidos. Desde logo, a morte por estricnina afecta directamente a seu medio de acción ao sistema nervoso central, en concreto, de forma predominante, sobre a médula espinal. Que vai producir, por tanto? Bueno, unha vez que se absorbe a través do tubo digestivo, vai ocurrir unha desinhibición da excitabilidade de las neuronas de la médula espinal, produciéndose un estatus epiléptico recurrente hasta que ocurre finalmente o falecimento da persoa. É unha morte rápida visto en términos xerais, porque pode estar incluso hasta media hora de sobrevivencia entre crise e crise de convulsiva. Finalmente, o que ocorre é o agotamento de todo o sistema muscular motor, que afecta tamén ao que é a musculatura respiratoria, que suele ser, finalmente, a causa da morte. Asfixia por paralización dos músculos respiratorios. É rápida, pero agónica pinta un rato. Sí, sí. Se describen casos, eso, de entre máis ou menos 30 minutos en función da dosi sempre, non? Pero se describen casos mortais empregando 50 miligramos desta sustancia. Non fai falta moito. Non fai falta moito. Ana, que di o veleno dun criminal, dun asesino? Por que o veleno? Quén suele? Non sei se temos, a mellor, erradamente, non? A tipoloxía de que son máis as mulleres, os datos si o confirman parcialmente, as que suelen utilizar este tipo de forma de matar. Pero que di o veleno de quen mata? Bueno, lo primero que dice es la facilidad de acceso. Sin duda, el arma del crimen, el arma de un crimen, dice mucho de la facilidad de acceso que las personas tengan a ese arma. En este caso, y de hecho el contexto en el que surgió, en el que sucedió este crimen, muestra claramente que el agresor, en este caso, tenía un acceso facilitado a este veneno. Habría que cuestionarse si no teniendo este acceso facilitado y manteniéndose la motivación de matar a esta persona, qué tipo de instrumento utilizaría o qué tipo de arma utilizaría.
Las mujeres físicamente tienen menos fortaleza, en principio, que un hombre, y por tanto que hay muchos medios de matar que a lo mejor les son menos accesibles o menos que tienen menos probabilidad de ser eficaces, y eso podría ser uno de los motivos por los cuales las mujeres optarían más por un veneno. No sé si habría motivos más psicológicos. Eso dejamos luego para... Exactamente. Eso dejamos luego para prosicólogo, para psicoanalista. Luis, ¿por qué se producen poco? ¿Por qué son poco frecuentes esos empelamentos dentro de que a criminología? Son poco frecuentes, afortunadamente, también, ¿no? Pero son poco frecuentes porque desde el século XIX avanzouse moitísimo en toxicoloxía, ¿no? Aquí tuvemos figuras moi destacadas, como Orfila, por exemplo, que é unha figura de renombre internacional, e o que antes pues, realmente non se podía determinar que a causa que era un veneno, a día de hoxe as técnicas están moi, moi avanzadas, ¿no? Entón, claro, non sale gratis envenenar hoxe en día, ¿no? Están tan avanzadas que incluso recientemente conseguiuse cabelos de Napoleón porque creían que fuera envenenado como arsénico, ¿no? Por eso quiero decir que, claro, hoxe é bastante complexo envenenar a alguén e sair de rositas, ¿no? O cianuro que empregaban os nazis, o polonio, ¿no? Con estes ex-KGBs, ¿no? Litvinenko, era un dos que morrera precisamente con polonio. Claro, apelábamos á parte psicolóxica. Por un lado está... muller-home, ¿no? Decíamos, é máis da muller uso o veneno, sabemos que non necesariamente, o noso caso de hoxe é un home o que mata outro home, e logo, a parte de que non se dá a cara, de algún xeito, cando se emprega o veleno, claro. Non quero corpo a corpo, por así decirlo. Creo que hai que matizar un pouco todo isto. O veleno é un método de asesinato utilizado ao longo da historia da humanidade moitísimo. Dende ese punto de vista non é especialmente feminino, non? Eu matizaría un pouco esta estatística do 1% e de que non é un método moi frecuente, porque precisamente polas características do método hai, por exemplo, algunhas intoxicacións con medicamentos con consecuencia de morte, que poden pasar por accidentes e igual non o son. Pode ocurrir que se pense que alguén tomou mal os medicamentos e haber detrás unha causa deste tipo. Estás tirando un fío perigoso. Sí. Do crime perfecto. Claro. Crime que non parece un crime. ¿No? No, ou claro. Mesmo pode... Estas 713 que morreron no 2018, dis que máis que a porcentaxe que están recollidas... Probablemente sí, porque mesmo algúns casos de suicidio, por exemplo, con medicamentos, etcétera, habería que ver se algún non entra nesta cuestión. Por lo tanto, cando se fai estatística de cousas que ninguén observa directamente, é complicado. E precisamente, cando falamos de veleno, estamos falando de un tóxico que pode producir a morte. Claro, porque logo é accesible o veleno, o sea, hai moitos tipos de velenos, eso é algo que quero saír de dúbidas. Hai velenos que o común do cidadán pode... chegar a eles de forma moi sinxela, e outros que son máis complicados, son cianuro, polonio, non sei. Non son accesibles, é evidente, ¿no? Pero despois o resto sí, como... Pero o polvo de vidrio se pode fabricar. Non demos ideas tampouco. No, evidentemente, pero quero decir que todo aquilo que opere como tóxico, Berta comentaba agora, hai moitos tóxicos que se utilizan con outro tipo de finalidade. Hai moitos produtos no mercado que teñen a famosa calavera, quero decir que... E por eso digo que me parece que isto é algo a ter en conta. Con relación aos modos, por que se pode lesir ou non un veleno, o instrumento ten que ser capaz de producir a morte, unha lesión de suficiente entidad como para obter o resultado que se desexa.
Por outro lado, ten que ser accesible, ten que estar preto da persoa. Internet ha facilitado moitísimo a adquisición. Pero, por outro lado, calquer sustancia pode ser un veleno. A auga misma, en exceso, produce intoxicación no corpo. Hai moitas sustancias de uso diario nas cociñas, de limpieza, no medio industrial. Na casa temos un multitud de produtos que poden ter este uso. Por outro lado, é ocultable. En que sentido? Por un lado, teñen que ser fácilmente adquirido para que non se me relacione con o producto e, por outro lado, fácil destrucción, o que o mismo faz dificultad para ser evidente. Por outro lado, o que decíamos, por que o envelenamento e non outro tipo de arma? Porque non fai falla presencialo. Eu podo dispoñer neste vaso unhas gotas porque paso por personal de limpieza, voume, non teño que presencialo e, por tanto, poño distancia formando unha coartada estupenda a hora de buscar quen pode ser autor dos feitos. Entón, o veneno pode ser moi útil. Quería preguntarvos, porque non sei se asocia, falabas ti das cuestións políticas, a intelixencia un pouco, sí. O envelenamento, se ten algo bueno, máis vinculado con homicida que, bueno, pues que ten máis desenvolvida de algún xeito a intelixencia, ou non necesariamente. O que sí reflexionaba, veíamos durante o documental Jorge Sobral, o catedrático de psicología criminal que nos acompaña durante toda esta serie, e que quien emprega o veneno, bueno, algo de particular ten. O asasinato con estricnina de Maceda. Na mente do asasino. Evitar a situación de ter que darlle morte a alguén directamente, en primeira persona, etc., é un atractivo engadido para moitos criminais en moitas situacións. Sobre todo en situacións de planificación que ven de atrás, que ven do tempo, donde o conflicto xa está moi neurotizado por desexos de venganza, etc., todo o contrario do que falamos noutros casos de unha agresión a coiteladas ou a paladas, non. Trátase dun crimen que pretende ser, ademais, un crimen relativamente limpio e que, probablemente, para o agresor, a intención sería que quedara sin resolver. Dos vertentes interesantes, non? A de buscar anonimato por un de algún xeito, non? Salir impune, o que decía agora Berta. Por outro lado, tamén, ás veces, querer causar dor. A premeditación, que é fundamental, non? Neste caso. Aquí hai un ánimo de matar, non? A diferencia de outros casos, que un arma pode ser un obxeto pois, de oportunidade, non? Que estaba ali no momento, non? Unhas tixeras, un coitelo, non? Utilízase nun arrebato para matar a alguén. Aquí non se dá ese arrebato, non? E hai unha frialdade absoluta por parte do homicida, non? Eu estaba lembrándome agora dun caso dunha muller que descubreu o seu home era xefe de policía e descubreu pois, que tiña unha relación sentimental cunha xente. No? Entón, pois empezou sistemáticamente a darlle dosis de veneno, o home cada día estaba peor e foron os propios compañeiros del o que se percataron, no? Porque o home empezaba a ter o cabelo de color verdoso, tiña moitísima debilidade, encontrábase moi mal e ao final pois, sospeitaba que este home pues, que estaba pasando algo, fixou unha analítica e detectaron que estaba sendo envenenado pola súa muller, ¿no? Pero ela todos os días dormía con ese home, levantábase, comía con él, estaba envenenándolo, ¿no? Unha frialdade absoluta, ¿no? Convivía co delito. E eso pode demostrar tamén unha cierta necesidade de demostración de superioridade. ¿No? Puede haber una satisfacción intelectual en pensar, te estoy matando y tú no lo sabes.
Y muy poco a poco, y tú no lo sabes, y aquí estoy, y tú no lo sabes. Puede haber una cierta satisfacción, también una cierta recompensa. La inteligencia, ¿no? Si se asocia a veces, ¿no? El uso del elemento, sobre todo cuando llegas a buen puerto consiguiendo el objetivo y no siendo descubierto, ¿no? Si va asociado a... Sí, o por lo menos no hay una necesidad de realmente que exista una muerte en que la víctima sea consciente en el momento del acto de que está a ser asesinada. No hay esa necesidad de ese confronto, de esa presencia física, y por tanto puede ser un plano mucho más intelectual. Mm-hmm. ¿Eh? En este sentido, claro, era poco sibilina, estrinina, ¿no? O sea, dos venenos que se podían elegir, porque decía Luis, esa mujer que estuvo durante días y días, ¿no?, conviviendo con delito, por así decirlo, a lamelas, que colló a estrinina, que en 30 minutos, o que decías, sí. Berta, ten resultado, y que a persona que a consume es consciente. Sí, de que... también es función de la dosis. Si se emplean dosis subletales, se producen a intoxicación en periodos, ¿no? Empezas un día con un síntoma gastrointestinal, pasas de estas dos días bien, volves a presentar síntomas, realmente o confundes con una clínica, por ejemplo, de una, pues de una salmonela, de otro tipo de carácter, de patología ordinaria, patología espontánea. Uh-huh. Esa confusión facilita el que pase desapercibido a intencionalidad. Todo depende un poco das dosis. Os que consumimos drogas de abuso, como el tabaco, sabemos que estamos produciendo un efecto deleterio a largo plazo, e igual que o alcohol. Plácido, tamén. Si non recomendable, ni moito menos. Si non fora plácido, non nada recomendable, pero bueno. Sí, o sistema de recompensas é o que ten, que compramos todo. Verdaderamente, o que se pretende é disimular, sí, o feito de estar provocando a procura da morte de alguén, é un método interesante se se fraccionan as dosis e se espacian para dar posibilidad de a confusión en canto ao diagnóstico. Uh-huh. Pero, como ben decía antes Luis, o desarrollo das ciencias toxicológicas forenses é moi importante. Claro, en España temos detectar moi bons investigadores, e a metodoloxía empregada é, desde logo, moi importante. Non é a química tradicional, sino que os métodos espectrofotométricos, a cromatografía de gases, facilitan a determinación de multitud de tóxicos con procedimentos relativamente sencillos e con unhas a posibilidad de ter mostras corporais que, como dices ti de Napoleón, o estudo de cabelo revela a presencia de multitud de tóxicos que poden ser estudiados como parte de a eliminación. Non fa falta ter sangre da persoa, non se pode constatar dosis, pero o meu cabelo non pode ter estrinina. Uh-huh. Pode ter algo de nicotina, pero non estrinina. Non estrinina, claro. Entón, eso ha sido unha forma, un avance. Falamos do veleno, ¿no?, que foi o método que usou Lamelas para acabar con Felisindo González en Maceda. Decíamos que é dos métodos criminais ou homicidas menos empregados, ou estatísticamente menos empregados aquí en Galicia, polo menos detectados. Sempre está o que dixo Manuel ao principio, claro, e os que non sabemos, as autopsias que non se fan, claro. Pero, cando falamos de formas de matar na nosa terra, a máis elexida son as armas blancas. Non sei se porque o que está máis amado, ou por qué. Agora, quero preguntar por qué. Así se mata en Galicia, estes son os xeitos máis habituais de facelo nos últimos tempos. Os xulgados galegos investigaron en 2019 un total de 934 mortes violentas. 17 delas foron homicidios, segundo o Instituto de Medicina Legal de Galicia, e das restantes, 599 accidentes e 318 suicidios. A maior parte das mortes violentas nese período foron por traumatismos, seguidos de asfixias mecánicas, intoxicacións, drogas, arma de fogo, queimaduras, arma branca e electrocución. Ademais, fai unha comparativa na cifra de homicidios respecto a anos anteriores. En Galicia incrementouse notablemente dende 2018, ata case o dobre. Dun ano para outro pasaron de 9 a 17,
un dato que ainda é maior se nos imos ata 2012, con 22 mortes por homicidio. Forenses e criminólogos coinciden en que os homicidios por envelenamento, como o de Castro de Escuadro, son pouco habituais. Empregar un pesticida altamente velenoso como a estricnina garante unha morte tóxica, rápida e sen remedio. Hai máis casos deste tipo? Cales son outras formas pouco habituais de acabar con alguén? Se matan ou mátase por operatividade, buscando tamén o que tes máis ou menos amao, un fin concreto a hora de elexir a forma ou a arma que se emprega. A mí me parece que la accesibilidad es un aspecto importante. No me parece que un mayor porcentaje de asesinatos con uso de arma blanca represente una preferencia del asesino gallego en relación a otro tipo de asesinos. Me parece que la accesibilidad, de hecho, es un aspecto importante. España no es un país que facilite, por ejemplo, el acceso a armas de fuego, ¿no? Por suerte, para todos. Tenemos el caso contrario, que son Estados Unidos, y de hecho las estadísticas muestran claramente cómo se mata en Estados Unidos y cómo se mata en España. Uh-huh. Ainda así, a segunda forma de muerte. Digo, siendo España un país donde las armas estén o alcance, a priori, decía antes Berta, claro, que as novas tecnoloxías, o mercado oculto, a mellor non é tan difícil como era, pero a priori calquera non pode acceder a un arma tan facilmente. Pero a segunda forma de morte, 16% despois das armas blancas, son as armas de fogo. Claro que o 41% para as armas blancas no noso país. Que armas de fogo, pero armas largas, ¿no? Sí, porque ese as cazas, ¿no? Claro, que hai un control absoluto sobre armas cortas, ¿no? Revólveres e pistolas, armas de defensa personal, pero hai outras armas que en principio non teñen esa función defensiva, sino que son teñen unha función deportiva, entre comillas, o tema da caza, ¿no? Esas armas pues claro, utilízase en un momento dado porque son accesibles en moitísimos fogares, ¿no? Uh-huh. Claro. O sea, ese 16% está aberta, claro, creo que iba a ir por ahí tamén. Esa 16% vai por aí, polo acceso ás armas de cazas, escopetas, ás armas largas. Na miña experiencia, os homicidios que tratei ao largo dos anos empregando armas de fogo, basicamente foron con escopetas de caza, con perdigones, ¿no? De perdigones, ¿no? Eso, ademais, ten algo en similitude en que gardas máis a distancia con a persoa, non se aproxima. Os casos que tuve eu era a través das hortas, non? O sea, mantenendo a distancia e a sorpresa do feito. Mentras que o coitelo exixe máis un contacto físico, quizá unha discusión previa. Hai un diálogo entre un e outro. Con as armas largas non fai falla isto. Desde a distancia, voume ahora, pero logo volvo. Que así foi como ocurre. Foise do lugar dos feitos, despois de unha discusión, e despois aproximouse a cancela e desde ali disparou. Uh-huh. O sea, non fai falta estar cerca e sí que existe unha reflexión, porque ti a arma, salvo que te collan da tua casa e tú con a tua arma... Tens que ir buscala, porque normalmente non a levas no peto, claro. Xa vas preparado para elo. Non obstante, con outro tipo de armas, pois o mellor é a ocasión de que a discusión baixe un pouco do término medio e acaba un acoloramiento de corpo a corpo. E collo o que primeiro teño por man. Un cinceiro, ou se sou unha persona que levo pois, unha navalla, un puño americano, depende tamén da edad, ¿no? Dos círculos, en donde se desenvolva. Bueno, nos que nos desenvolvemos nos, espero que ninguén leve puños americanos en riba. Non, non. Pero polo que dís, pola experiencia, non debe ser tan, bueno, tan extraño, ¿no? Cando estamos, por exemplo, en crímenes que se cometen en medios de tráfico de drogas, por exemplo, uh-huh, aí sempre, bueno, é frecuente que as persoas leven un instrumento que en principio pode ser para a súa defensa. Uh-huh. Defensa inicial, ofensa posterior, por tanto, non? Uh-huh. Entonces, sí que encontramos en estos casos armas blancas de tipo bolsillo,
non coitelos de cociña, sino puñais específicos que se ven moito na rede, os puños americanos, porque andas nun ambiente de compra-venta perigoso, donde hai unha rede, hai unha mafia, non é o teu veciño. Era interesante este matiz que estaba dando Berta sobre as armas blancas, quizás ten un componente máis de impulsividade no crime, ou non, digo, pola experiencia. O criminal que utiliza un arma blanca é porque colle máis ou menos o que ten a mão nunha discusión, un acaloramento, as armas, bueno, exixen algo máis de sangre fría, porque hai que buscalas, sí, ou non. Sí, la impulsividade non necesariamente tiene que estar asociada al arma blanca. Pode haber un homicidio, un asesinato premeditado con arma blanca. Lo que sí exige es una capacidad física, emocional, pero principalmente emocional e intelectual, de matar con cercanía, de soportar el dolor de la víctima, de soportar la sangre. Pero todo ese aspecto físico no es cualquier persona que consigue soportarlo. Pero no necesariamente tiene que estar asociado a una impulsividad, es lo primero que tengo, porque lo primero que tengo puede ser un cenicero. Como decía. Sí, es que además é así, hai psicópatas que realmente disfrutan moitísimo do contacto físico, ¿no? Si, sobre todo os sádicos, ¿no? Entón, claro, eso de notar o medo da víctima, ¿no? O dor da víctima no corpo a corpo, pois arma que utilizan, pois son armas blancas, podendo utilizar outro tipo de armas, ¿no? Despois, outra cosa, efectivamente, tamén que estou de acordo co tema da accesibilidade ás armas largas. É verdad que ninguén manda por aí coa escopeta pola rúa, e aparte nós temos un reglamento de armas moi restrictivo. O sea, quero decir que realmente as armas que están en casas de particulares deben de ter un marmero homologado, teñen que estar desmontadas. O sea, que cando alguén colle un arma para matar a alguén, pues evidentemente ten que seguir unha serie de pasos. Non me coller o cenicero ni coller algo que teña a mar, non? O emprego da propia forza, ibas a falar, Manuel, a terceira forma homicida no noso país, é dicir, a forza bruta, por así decirlo, despois das armas blancas e das armas de fogo, a terceira, 13%, agora que comentabas eso de, claro, a impulsividade, é matar empregando a propia forza do corpo. Decías, Manuel. Sí, creo que hai catro factores que poden servir para ordear un pouco isto, tal como eu veño entendendo, incluso a partir das vosas suxerencias. Unha gran división é se é un asesinato, un crime planificado ou impulsivo. Entendendo por impulsivo tamén o que vai pola escopeta a casa. Quero dicir, aínda que non sexa no mesmo acto, digamos, a ofuscación, a carga emocional que acompaña, fai que eso teña un carácter claramente impulsivo. Pero tamén estou de acordo en que hai que combinalo co tipo non só de impulsividade e do paso a acto posible en xogo, sino de satisfacción en xogo. Se introducimos o elemento de satisfacción, eso, efectivamente, tamén pode condicionar o tipo de instrumento. Se se trata do asesinato dun sádico, o obxectivo, efectivamente, non é só producir a morte. Para eso, un psicópata actúa de modo moito máis frío e eficaz. Pum, se fai falta un tiro na cabeza e acabouse. Pero se o que está implicada é unha satisfacción de outro tipo, e non é un crime, por exemplo, estritamente utilitarista ou dun sicario, entonces é preciso utilizar tamén un instrumento acorde. Por que? Porque pode implicar a tortura, e do que goza fundamentalmente un sádico é efectivamente de provocar a angustia da víctima. O sádico xoga coa angustia de que non sabe exactamente a víctima o que lle vai a facer. Nada bo, por suposto. Sí. Igual, ademais, estaba vendo aquí un dato do informe sobre homicidios, ademais que fixo o Ministerio do Interior, que me deis algúns datos
por lo menos para reflexión. Bueno, a maioría dos homicidas foxe, marcha, non? Despois do lugar do crime, o 64%, según bueno, o propio informe, a maioría o fai a pé, o 26, máis do 26%, pero logo o 20% o fai en vehículo, pero hai un 17% dos homicidas que permanecen na escena de crime despois de ter cometido o asesinato, que se quedan no mesmo lugar despois de cometer un 17% deles. Eso tamén, supoño, ten a súa análise, non? Dase esos casos, se dase tamén os casos dos que cometen o crimen despois quedanse como público ao redor para ver como actúa a policía na escena do crime, no? Que é o que lle crea a súa satisfacción, no? Eu que quería tamén era comentar que o noso Código Penal é unha pena que non máis ningún abogado neste momento na mesa, no? Pero que, bueno, fala de arrebato, tamén fala da figura da obcecación, no? O que estábamos falando antes, no? Uh-huh. Que, claro, unha persona sí que pode ter un arrebato, efectivamente, de coller un arma de oportunidade, e pode ter unha obcecación, unha idea fixa continuamente, no? Na súa mente, que é a que le levalle a cometer o crime, no? Cando ti, Luís, dicías, poñías o exemplo da muller dese inspector de policía, en fin, non é descartable que a satisfacción, non só a frialdade, sino a satisfacción íntima de ver o produto da súa vinganza, por exemplo. Uh-huh. E como se vai producindo en pequenas doses. Entonces, eu creo que este elemento, que non sempre se menciona, non? Pero en moitos crimes, o tipo de satisfacción en xogo uh-huh. É algo que nos salta inmediatamente á vista no caso dos criminais de tipo sexual, uh-huh. Nos atentados sexuales, isto salta inmediatamente á vista, non? Pero é que a satisfacción pode estar tamén en outras cousas que non se aprecian tan directamente. Bueno, está Berta que quere, xa me estaba pedindo a palabra, dando enseguida. Un minuto, déixame solo, porque falábamos dos perfiles de criminais, ese estudio do Ministerio do Interior, bueno, que recopilou un pouco os homicidios durante varios anos no noso país, chegou tamén á conclusión de como é e quen é o asesino ou homicida tipo en España. Home con antecedentes penais, máis da metade dos homicidas teñen antecedentes penais. Hai un porcentaxe, bueno, chamativo dun 27% que o primeiro delicto que comete na súa vida é un homicidio ou un asesinato. E arma blanca, o que viñamos falando tamén nestes últimos compases de Na mente do asesino. Así é o perfil de homicida no noso país. Palabra prometida, Berta. No, xa perdemos un pouco o hilo, pero é interesante tamén falar porque a veces quedaban na escena do crimen. A parte de o feminicidio, que en ocasións quedan ali por un despertar de arrepentimiento puntual, pero tamén hai outra modalidade, que é o que se coñece con o nome de suicidio amplificado, que é en donde a persoa ten a intención, en principio, suicida, o sea, de quitarse a vida a sí mesmo, pero leva consigo, xeralmente, a persoas dependentes del. Ben por edad, os fillos, ou ben justamente a súa propia familia. Temos un caso, Berta, que abordaremos, ademais, en vindeiras semanas, dun home en Cervo que matou a súa muller, matou a súa sogra, coas que convivía, e logo di que tentou ata tres veces de sacarse a vida. Foi detido nunha ponte na que separa Galicia de Asturias. Son casos cando quería saltar. Que precisan un estudio importante en canto despois á valoración psicopatolóxica do acto en sí. Si se pudere demostrar o ánimo suicida fehacientemente, quizá con alguna perturbación de tipo depresivo ou similar,
pode encontrar unha disminución da responsabilidade penal. Que é ese criminal que se queda? ¿No? Que se queda na escena do crimen? Porque supoño que o normal é querer fuxir, ¿no? Ou querer marchar. A recreación xa vai máis alá, ¿no? Sí, pero puede quedarse por varios motivos, no todos muy obvios, quizá. Puede quedarse efectivamente por un deseo de comprobar que efectivamente el acto culminó y que creó todo una situación después de investigación muy seductora. Hablábamos antes un poco de esa seducción, de ver, bueno, yo hice esto y a ver ahora qué pasa. Y yo hice esto y estoy aquí y nadie lo sabe. Pero puede haber también en algunos casos, me imagino, y esto no quiero con esto desresponsabilizar a estos individuos, pero no sé hasta qué punto no habrá algunas situaciones en que el resultado esperado no era la muerte. Muchos contactos, muchas agresiones, muchas impulsividades incluso, en que quizá la motivación última no era la muerte, pero ocurrió. Y entonces habrá una especie de sentido de estupefacción, ¿y ahora qué hago? Pues ahora me quedo. Porque nada estaba planeado, porque no era este el resultado que yo quería. Y puede ser también resultado de eso, de decir, bueno, pues ahora me quedo paralizado. Qué difícil, quizá. Interpretar las mentes de los asesinos, los criminales. Muchas veces es que realmente o acto sobrepasa. Y entonces no hay los mecanismos ni de fusida, ni de intento de evitar las consecuencias, ¿no? Mesmo pode haber un empuxe a unha certa autodenuncia, ainda que non se xa literalmente, ¿no? Pero, en todo caso, hai un verse sobrepasado polas consecuencias. E logo pode haber a particularidade do caso. Acabamos de ver unha estadística, ¿no? Do asesino tipo. Xusto ese é o que non existe. Ese non existe. En cambio, vimos toda unha serie de crimes que sí existen. Un deles... Bueno, o tipo de... unha media de estadísticas, claro. No, pero é o problema da estadística, que sirve para algunhas cousas, pero xusto o suxeito estadístico é inexistente. En cambio, vimos un montón de criminales auténticamente existentes e que non respondían a ese perfil. Un era un menor de idade que mata a boa. O de Ponte de Lima, donde vemos como hai unha intención moi clara de que a muller que o deixou vexa como procede a castración da súa actual parella. Evidentemente, eso ten unha carga simbólica indudable, non? É dicir, xusto o intolerable de que goces con outro e leva ao ataque do órgano supostamente instrumento de goce e demais. Por iso, insisto, sempre as claves están na particularidade do caso. E, sin embargo, en este perfil sí que hai un factor que se cumple. Hombre, pode non cumplirse a edad, que es edad media, y las estadísticas sabemos lo que significa una edad media. Pero hay un factor que se cumple. La mayor parte de los asesinos son hombres. Sí, y las víctimas también. Le dedicaría también un capítulo. Pese al error conceptual que muchas veces temos a hora de analizar los datos, a mayoría de los crímenes os cometen hombres contra hombres. Contra hombres, ¿vale? Exactamente. En un libro de una policía local aquí en España, pero no me acuerdo, de una asociación de policía local, que estudou o período 2010-2012. Entón, homicidio varón provocando a morte do outro varón, 62%, sobre unha muller, o 28%. Unha muller sobre un varón, o 7%, e muller sobre muller, un 3% do total. Pero, menos... Bueno, pero estas son estadísticas sobre casos. Pero estas me parecen máis interesantes que o perfil.
a miña opinión. Pero a miña opinión. Eso al final confirma un perfil también. Claro, no, exacto. Eso confirma... Si a maioría son homens que matan a homens e logo homens que matan a mulleres, a maioría dos homicidas, por encima do 90%, no noso país son homens. Sí. Somos homens. Sí, pero a maioría homens, a maioría, digamos, o feminicidio e a violencia de xénero é un capítulo que merece unha consideración aparte. Pero, por que os homens matan os homens? Por moitas causas, supoño. Sí, pero tamén porque a rivalidade e imaginaria entre os homens é moito máis intensa. É dicir, a rivalidade co semellante, a ofensa á suposta virilidade por parte de outro home, o intolerable dunha humillación, etc. Todo isto está máis na lógica masculina. Por outra parte, a grupalidade é un fenómeno moito máis masculino. As mulleres son moito máis unha por unha. A maior das tonterías, se a propón o grupo, suele ser irresistible para moitos homes. É dicir, sustraerse, por exemplo, á actuación grupal. Isto non ocorre coas mulleres. De socialización. Exactamente. Sí, la tolerancia al estrés, la conflictualidad. Xa o home, o sea, o ser humano, como cazador, cazaba en manada. E quen formaba parte principalmente desas manadas de cazadores era o varón. Por cuestións biolóxicas. Falábamos... Pois cuestión biolóxicas, non? Sí, totalmente. Eso... O que pasa é que, se entramos en cuestións biolóxicas... No, os procesos de socialización, a meu modo de ver, fundamenta, non determina, pero fundamenta que sea o sexo masculino o que produzca un maior número de delitos. En xeral. O trastorno antisocial da personalidade dáse maioritariamente en varóns. O sea, é moi raro realmente encontrar mulleres con psicopatías. Bueno, ese mismo porcentaxe, porque é verdad que tamén hai certo tipo de psicópatas que estamos falando de psicópatas enterrados, ¿no? Que están enterrados socialmente, que teñen unos valores psicopáticos, pero non chegaron a cometer ningún tipo de delito, o sea, actúan o consiguen o seu placer de outra maneira, pero incluso neste caso as mulleres tamén son minoritarias, o sea, quero decir que dos psicópatas, ao mellor, pois un 2% chega a ser un asesino serial, e nas mulleres o porcentaxe é ínfimo, Tivemos un episodio dirixido precisamente aquí na mente do asesino as mulleres e a criminalidade nas mulleres, a forma de matar as mulleres, esa tasa tan baixa da que estamos falando. Matan menos. Moito menos, moitísimo menos. E se matan menos. E se matan menos. A tasa de suicidios, por exemplo, non tentativas, aí se invirte. Sí, sí, de execución. Cando se trata de tentativas de suicidio, hai máis... Fai non máis. Pero suicidios, digamos, logrados, maior nos homes. Entonces, matan máis e se matan máis. E xa máis alá do acto literal de matarse, hai as prácticas, digamos, autodestructivas, son moito máis masculinas. Hai moitos máis alcohólicos que alcohólicas, máis toxicómanos que toxicómanas. Hai máis accidentes de tráfico por imprudencia, por impulsividade nos homes que nas mulleres. É dicir, no home habita máis a pulsión de morte. E os homes, non te gustan as estadísticas, pero eu vou seguir dándolas. Os homes matan con armas de fogo, 98% dos crimes con armas de fogo son homes, non mulleres. Os homes matan con armas blancas, máis do 90% son homes, e as mulleres prefiren pois o estrangulamento, a asfixia. Aí a porcentaxe vai ata o 30%. E hai estadísticas sobre... ¿Vale? Pablo, hai estadísticas sobre a instigación ao crime?
Bueno, estadística seguramente hay de todo, porque no, me refiero porque igual si falamos de instigación ao crime, me decía Berta, no, claro, no confundamos asfixia, efectivamente. Aparecen en ocasións. Pues daña, porque estamos, sí. Sé que estamos muy cómodos, pero el tiempo casos, se va en contra. Algunos dos casos que hemos analizado, hay una instigación o crime que provén de... Una irrumación, que diría Jorge Sobral, que siempre nos acompaña, ¿no? Irrumación do crime, cuando el crime se va ahí, bueno, pues fantaseando antes de acabar cometiéndose. Con relación a otros mecanismos en modos de matar, aparte de un prego de instrumentos de arma branca, arma de fuego o contundentes, tenemos también todo o área de las asfixias mecánicas. Arcadura, patonomóricamente, es de naturaleza suicida. Pero tenemos dos, que, bueno, tres en realidad, que sí que pueden presentarse, que a estrangulación al lazo o a man, que eso precisa una fuerza, un contacto muy íntimo. Hay que ver una desproporción quizá de fuerza entre la víctima o agresor, ven por tamaño, ven porque la tengas adormecida de alguna manera, de algún xeito. A sofocación por medio de oclusión de los orificios respiratorios. Esto sí que muy puede ser una forma de acabar con la vida de los nenos de forma dulce. E, de asiente de edad avanzada. Con nenos, a Dios gracias, no tengo esa experiencia, pero con ancianos sí. Hay una prevalencia, una superioridad física, aproveitando ciertas incapacidades físicas de la persona, encamamientos, por ejemplo, en personas de edad avanzada, con almohada o una tela similar a la sábana mismo, cubre su rostro presionando suavemente. É complicado despois facer o diagnóstico porque podemos non encontrar ningún signo físico ou herida no rostro da persoa falecida. E os datos internos da anatomía patolóxica son moi inespecíficos. E en cuanto aos estrangulamentos tamén empregas... Existe a asfixia perfecta, agora que me estás dicendo isto. A asfixia perfecta ou a morte perfecta? A asfixia sen chegar a deixar rastro... homicida. É moi difícil. Pensaba porque o caso de Débora, que vai ser o que peche a nosa temporada, recordo que o resultado do forense non era capaz de determinar se pudo ser unha morte súbita ou pudo ser unha asfixia non violenta. Entón, existe a posibilidad de... A asfixia por sofocación, que é oclusión de las entradas respiratorias, se se utilizan panos, telas, almofadas, pode non deixar prácticamente rastro bolsa de plástico na cabeza, que en moitas ocasiones son a ruta final de unha práctica erótica. Aí é moi difícil porque a tela, a almofada, non lesiona a piel. Entonces, al igual que con os envenenamentos, hai que pensar en elo para buscar máis en profundidad, con máis detenimiento. Sospeitalo. Sospeitalo para buscalo, intencionadamente. Así como o surco da forcadura ou as marcas dun estrangulamento, arma blanca, a ferida, o disparo. Eso o vemos. Entonces non fai falla moita especulación para decir ten un disparo, ten un tiro. Sabemos donde buscar xa. Cando encontramos un corpo no lugar dos feitos, hai que investigar. E a exploración, investigación, observación detida dese marco, desa escena, é moi importante, tanto por os forzos e corpos de seguridade de Estado, como tamén do personal forense, que vamos sempre no lugar dos feitos, a averiguar, a tomar as mostras. Entón, a sofocación e o envenenamento hai que telo en conta para, por lo menos, descartalo. O sea, tens que ter algún indicio de que puido pasar algo extraño. Hai unha morte extraña e descarto o mecánico. Non sospeita. Teño que pensar cantas pasarán inadvertidas. Que pode ocurrir todo eso. Bueno, alguna que outra supoño que sí. Non obstante, aquí, en España, en concreto en Galicia, non sempre facemos toxicología de todos os cadáveres que entran no Instituto Noso. Pode ser, pero non sempre.
presume do instituto, no? Imelga, no instituto de medicina legal de Galicia. De Galicia, además varios de sus profesionais nos teñen acompañado no día de hoxe. Bueno, falábamos de Beleno, que apuntaba además moi interesante a reflexión agora de Berta. Estamos entrando nos compases finais. Vos vou deixar unha pregunta para que pensedes. Falábamos de o tipo, non? O máis frecuente. Bueno, empezamos polo Beleno, que non era tanto. Logo fomos as armas. Formas raras de matar. Alguna forma extraña ou... A ver se alguén se lle ocurre... Eu creo que moitas veces, a mí unha forma de matar que me chama moito a atención é a precipitación, ¿no? O sea, moitas veces o feito de matar a alguén sin que parezca que realmente pues o mataches, ¿no? Entón, claro, non vamos a dar ideas aquí, pero bueno, que hai certo tipo de formas de matar que son singulares e que ademais son de difícil probatoria, ¿no? Totalmente. Despois tamén o tema das estadísticas, que agora xa me estou obsesionando con as estadísticas, o que falabas do 96%, ¿no? por arma de fogo, porque claro, estamos falando que a caza pues, é un deporte pues, mayoritariamente masculino, ¿no? O sea, uh-huh. Realmente ten incluso un tipo de simboloxía que aquí, imagino que Manuel podría falar muitísimo sobre todo eso, ¿no? Uh-huh. Pero en Estados Unidos, donde o acceso ás armas cortas é como se vas aquí ao supermercado, o sea, realmente é mayoritario, a cousa varía, ¿no? As estadísticas xa non son iguales, ¿no? Incluso en casos de violencia dentro do fogar, o sea, aí moitas veces o primeiro que mata é o primeiro que chega a pistola, claro, porque realmente xa non estamos falando de unha cuestión de superioridade física, sino que estamos falando de que tanto os homes como as mulleres e incluso os nenos, xa estamos con mentalidades pois, que habría moito que discutir, pois consideran as armas como algo que forma parte da súa cultura, ¿no? Entón, van todos os domingos ou cada dous días ao campo de tiro e ali vai toda a familia a disparar e, claro, todos saben perfectamente pues, como se utilizan as armas, ¿no? Entón, claro, aí tamén cambia moito. Deixamos un último turno prometido. Contaba antes Berta que nos Estados Unidos, por abrir unha conta bancaria, creo que era así, ¿no? Sí, sí. Regalan un arma. Regalaban, agora xa non regalan case nada, pero... El documental... Tipo de claro. Bueno, comenzamos falando de Beleno, o que lle pedimos hoxe, claro, nas ollabas nos espantou a Miguel Anxo Fernández, que nos acompaña sempre pues, buscando series, buscando películas. Agora acaba de estrenarse Morte en Salisbury, na BBC, a morte de Sergei Skripal, salió aquí, por cierto, tema dos espías rusos, KGB, todo esto, ¿no? Ata Voitila, ¿no? Tivo un intento suposto, ¿no? De envenenamento que también fue elevado o cine, pero seguro que Miguel Anxo Fernández ten ollados o espanto máis que interesantes que ofrecernos así. Ben ter en conta sempre a figura da censura. Non se fala moito desto, pero ao longo da historia do cine, que xa son moitas décadas e máis dun século de historia, a censura en todos os países estuvo sempre vixiante. E nunha das formas nas que estaba moi vixiante eran as de matar. E foi a chegada no novo Hollywood, a finais dos anos 60, cando por primeira vez empezamos a ver no cine dunha forma moi explícita vísceras, sangue, sufrimento, berros, dor... Isto non ocorría antes. De maneira que as formas de matar máis sutiles normalmente eran por envelenamento. Pero é certo que en algunhas películas se tratou o tema do envelenamento incluso con gracia. Empezamos cunha comedia, unha comedia negra, un clásico de Hollywood, que é Arsénico por compasión. Non beba! Arsénico por compasión é unha comedia de Frank Capra con Cary Grant, donde Cary Grant é un home que se vai a casar, é un xornalista e visita as súas tías, dúas velliñas moi simpáticas, moi queridas da comunidade, que tiñan unha forma moi curiosa de impartir caridade e era por envelenamento. Aliviaban a vida a xente con arsénico. Evidentemente hai moito humor negro aquí, hai moita mala baba, non? É un pouco unha comedia de Frank Capra de ese estilo tan querido no cinema americano dos anos 40. Pero hai outra película que é unha serie B, unha película que en España chamouse Asesinato a la Orde, pero o título original é máis ben Plan Asasino, en a que un home entera se comunícanlle a morte da súa sobriña por envelenamento. Alguén lle di que foron envelenadas. Este home acude á policía. Vai á policía a denunciar o caso, sobre todo pensando no outro sobriño, porque cree que corre perigo.
é unha veciña a que, de alguna forma, dá o chivatazo. No transcurso da investigación, os policías, cando se vai investigando o caso, van aparecendo cousas, van aparecendo matices, e, sobre todo, aparece a rivalidade entre mulleres, o que a idea esta de que detrás de un rostro angelical pode haber un asesino, e, sobre todo, tamén os filmes. É un serie B simpático, un serie B que afronta o tema este de un pouco do envenenamento, neste caso é con mataformigas, é dicir, a forma que elixen. E, finalmente, non vou a falar de películas, pero sí de unha, digamos, de unha novelista, moitas veces adaptada ao cine e adaptada á televisión, Agatha Christie. Se ha cometido un asesinato. Agatha Christie solucionaba normalmente os seus crimes con envenenamento, en infusións, arsénico ou tamén talio. Por que o facía? Bueno, facía o Agatha Christie porque era unha muller con coñecementos de farmacia. Participara na Primeira Guerra Mundial, tamén na Segunda Guerra Mundial, coñecía todos os secretos que tiñan que ver con estas sustancias e, de unha maneira, era tamén unha forma elegante de matar. Unha forma, unha infusión, unha simple infusión, e era suficiente. E isto, lóxicamente, en todas as adaptacións, innumerables adaptacións ao cine, tanto de cine como de televisión, das novelas de Agatha Christie, aparece esta forma de matar por envenenamento. Mientras veíamos estas interesantes recomendaciones de Miguel Anxo Fernández, como siempre, en esas olladas o espanto, na mente o asesino, decía Luis que la boitila fue un intento. Juan Pablo I, ¿chegó algo más? Sí, hay un libro muy interesante de David Diallo, En el nombre de Dios, que fue publicado en los años 80, ¿no? Bueno, realmente a investigación forense que se fixo, pues, deixa moito que desear, ¿no? Entón, pues, bueno, hay moitas teorías que apuntaban a un posible envenenamento do antecesor de Juan Pablo II. ¿No? Uh-huh. Deixamos un titular a cada un para marcharnos. Os he falando de formas de matar, empezamos de veleno, fomos, bueno, evolucionando tamén un pouco sobre o que di a forma de matar de cada homicido ou de cada asesino. ¿Quién empeza? Simplemente remarcar que o encontrar ou localizar a arma do crimen é un medio de prova, pero que ademais suxere moito, ou pode suxerir, quen é o autor. A tipoloxía da arma pode hablar de componente cultural, componente religioso, componente étnico. Hai diferentes formas ou instrumentos que sí poden falar de quen pode ser, como sospeitoso, o presunto autor dos feitos. Uh-huh. As armas tamén falan. Luis. Sí, eu estou totalmente de acordo. Esas armas poden darnos un perfil de que má utilizou, e desde logo, pois, moito máis incluso que as probas criminalísticas, que hoxe en día, pois, avanzaron moitísimo, non? Entón, pois, bueno, xa se pode extraer ADN de prácticamente calquer cousa, non? Co cual, pois, xa ten un valor identificativo notable, pero tamén desde o punto de vista psicolóxico, que é do que estamos falando aquí, pois, dános moitísima información. Uh-huh. Manuel. Bueno, non me resisto a seguir a liña esbozada a respecto do Vaticano, ¿no? A pregunta sería, pero en el Vaticano puede matarse? E porque me parece que revela algo do máis humano que pode existir. Como no lugar donde a defensa da vida como ideal está posto por riba de todo, pode ocurrir o crime. Humanos. Humanos entre humanos, ¿eh? Ana. Pues dejar una pregunta en abierto. ¿Qué nos deparará en el futuro con todos estos avances tecnológicos en relación a las nuevas armas? ¿Qué armas están por venir? Las que tenemos las conocemos. Entre las nuevas armas, y lo de Luis antes, diciendo que hay formas de matar espectaculares, como, ¿no?, que no conocemos, que mejor no van a decir, porque a ver si se van a extender, ¿no? Oxe, vou dormir ben. Bueno, graciñas a todos por acompañarnos, foi un auténtico prazer, ademais, a conversa de oxe. Manuel Fernández Blanco, psicoanalista, psicólogo clínico, grazas por estar conosco, moi amable. Un prazer. Luis Alamancos, criminólogo e detective privado, gracias, Luis, gracias por estar conosco oxe tamén. Acompáñanos tamén Ana Sacao,
que profesora de criminología en Portugal, en Oporto. Muy amable, muchas gracias por estar con nosotros hoy también. También a Berta Rodríguez, que forense, su directora de Imelga, xa que antes falábamos de Imelga, en A Coruña. Muchas gracias por estar con nosotros. Encantada. Hoxe también fue un auténtico placer. Gracias también a cada un dos compañeros que fixeron posible que este programa saíra adiante. Quedamos a bordo, na mente do asesino, para vir dentro de moi pouquiño con máis. Un placer, gracias.